Este é unha punta do tema, pero é así. Bueno, tamén soupo poñer en valor o idioma, como decía o compañeiro portugués, o idioma galego-portugués, e soupo poñer en valor vinculando inteligentemente ao portugués. O sea, o galego vinculado ao portugués, abrindo así un camiño de que podemos recorrer xuntos 200 millóns de persoas no futuro. Eso tamén é unha cousa que conseguiu posar, é que foi pioneiro. Foi o primeiro eurodeputado galego que falou o galego-portugués en Europa. Porque tamén tiña unha teima posada, que era tamén poñer en valor a dereita galega vinculando ao nacionalismo, pero esa asignatura ainda está, siga a probar. Esa é unha asignatura pendente en Galiza, non sei se é unha deuda que ten con Galiza, non sei se a dereita ou o nacionalismo, pero teñen. Bueno, eu compartín con Posada o sentido da nación e compartín outras cousas, o amor polo viño, por comer ben, por divertirse, por cantar e polo humor, porque ele foi a primeira persona na miña obra que levo 30 anos facendo, que é o Carrabouxo, foi a primeira persoa que me chamou, o Carrabouxo tende a querer ser unha cousa interactiva co país, coa xente que me día ideas, os conflictos, e foi a primeira persoa que me chamou para dicir hai que facer un chiste sobre isto, non me acordo que era, e desde entonces, pois, na súa web, todos os chistes que fago de castañas aparecen na web do Posada. Quería rematar con un chiste solo, para rematar perfume o autobús, deixei-no ali, falaba de castañas, era un xogo de palabras, vou dicirlo de memoria, máis ou menos, é o Carrabouxo que ven dun magosto e fala todo de castañas, dice, se comes castañas e bebes viño, podes coller unha castaña e poñeche os ollos, pero despois poñeche os ollos como castañetas, e despois se coñe fríos de castañanche os dentes e remata así. Pero vivo o magosto que ven dos tempos de María Castaña e perdura como o cerne dun castiñeiro, como espero que perdure na nosa memoria a memoria do Posada. Compañeiro fai favor, Mario. Ai, Mario, el tamaño tiña sobre. Mario, bueno, era moito amigo de Pepe. Hemos pasado bons ratos xuntos os tres. Él nos ten acompañando tamén en moitas ocasións na reunión da nosa Irmandade. Sei que me escreveu, foi un dos que mandou tamén sentimentos, escreveu unha carta moi sentida polo falecimento de Pepe. Ele quere decir algo tamén aquí. Queridos irmandinhos, quando a primeira vez que vim cá a Espanha, aqui à Irmandade dos Vinhos Galegos, atrevi-me a falar, não sei se espanhol ou portunhol. E o Pepe disse-me no fim, disse, Mário, fala português, que as pessoas gostam que tu fales português. De maneira que eu hoje vou falar português. E trago a capa da Confraria do Vinho do Porto, de que sou mestre fundador, como homenagem ao Pepe. Porque o Pepe era um grande amigo do vinho do Porto. Vinho que ele dizia que considerava estar, aliás, num escrito que está na página web da Irmandade, que ele dizia que estava num altar e que Deus não tinha feito melhor vinho do que aquele. Eu dei o nome a esta pequena alocução que quero fazer de Pepe Perpétuo. Um amigo comum deu uma notícia. Morreu o Pepe Pousada. Recebia como uma forte pancada inesperada, daquelas que nos deixam atordoados e incapazes de reagir. Só alguns minutos depois consegui começar a medir o tamanho daquela perda. Partiu José, lutador infatigável pelas suas duas pátrias, a Galiza e a língua portuguesa. Paladino acérrimo de duas causas, a dos vinhos galegos e a das castanhas confitadas. Paixões que vivia e defendia com o pundonor de um celta e a elegância de um gentleman. Fosse o Pepe, amigo com um A do tamanho do mundo,
dono de um sorriso perene e de uma fina graça britânica. Deixou-nos o Giuseppe, secretário perpétuo e insubstituível da Irmandade dos Vinhos Galegos, cujas convocatórias ele embebia do seu humor singular, ora de irreverência cáustica, ora de delicada ironia, ora de filigrana poética, tornando-as pequenas joias literárias. Morreu o José Pousada, escritor maior do mundo dos vinhos, escriba erudito que desvendava como ninguém toda a filosofia que pode caber em cada copo do néctar dionisíaco. Mors quibi certa, nihil est incertius ora, diria ele se pudesse, sobre o seu próprio súbito passamento, em jeito de desculpa por nos deixar aqui, assim, com os olhos da alma cheios de lágrimas. Imagino o José sentado agora numa nuvem do reino celestial, seja ele o que for, seja ele onde for, a perorar sobre as bondades das galécias do norte e do sul e a explicar a volúpia que existe no casamento de um marrom glacé com um cálice de vinho do Porto. E quando chover, vou lembrá-lo e apanhar no rosto as gotas de água. Perdão. Imaginando que elas escorrem de uma taça de alvarinho, segura por ele lá no alto, e sentindo os olhos inundarem-se ao recordar as suas longas jaculatórias com os irmandinhos que não puderam esperar por ele. Então, no murmúrio, recitarei: Pepe Pousada, bebe para nós. Hay outro amigo de Pepe, amigo da Irmandade, da Galicia do Sur, como decía Marta, quería decir algo tamén de Pepe. Os que vayan dicindo algo, eu pediríalle que xa a máxima rapidez, porque é que se non nos vai a votar moi tarde e a xente empeza a falar por aí, entendemos pouco. Bom dia a todos. Queria, em nome da Federação das Confrarias Báquicas de Portugal, cujo presidente não pode estar presente e que negou em mim a sua representação, dizer-vos quanto, para nós, Confrarias Báquicas de Portugal, foi triste a notícia que recebemos da morte de Pepe Pousada. Eu habituei-me há muitos anos a ler os seus escritos, a ouvir as suas palestras, e a última ainda foi há bem pouco tempo, há poucos meses, em Guimarães, quando foi do encontro das Confrarias Báquicas. Era um homem que tinha um dom de palavra fabuloso, que nós, os mais novos, bebíamos não só o alvarinho, mas também as palavras dele. E quero-vos dizer que foi com muito pesar que todos nós portugueses, homens do vinho, soubemos desta triste notícia. E queria aqui apenas, e para ser mais rápido, porque eu gostava que as pessoas fossem rápidas e dissessem poucas coisas, fizéssemos todos uma salva de palmas muito grande ao nosso amigo Pepe Pousada. Na reunión de que falaba esta última fotografía, lamento que non teño aquí, na cual están tamén el e a súa muller. Vemos ao Pepe Pousada, que está guapísimo aquí recollendo unha honra da Federación Pepe Pousada, cheo de vida. Isto foi moi pouquiño antes de que nos deixara. Ele foi homenageado pela Federação e era confrade da Confraria do Juiz do Douro. Era confrade honorário. Recibimos a mesma honra, ele máis eu, por gratitud de vos. Teño un amigo que, bueno, como é amigo meu, vou deixar falar. Benito Fernández, que é fundador da Irmandade, moi amigo noso, moi amigo da Irmandade, membro da Irmandade, e moi amigo tamén de Pepe Pousada.
dormir. Bos días a todos. Non son fundador, incorporei un poquinho máis tarde. Pero casi, como que fora. Bueno, a primeira referencia que tuve de Pepe Posada foi en 1978, cando co libro Os viños galegos, que supoño que habré falado xa aquí por aí agora, que realmente hoxe está reconocido como unha das publicacións máis, a primeira seria que se fixo sobre os viños de Galicia. Despois conociron aos 80 personalmente, coincidín con el en alguna xuntanza esporádica, ao acto público, pero non foi realmente hasta abril do 96 cando me incorporo, tendo saben acollerme nesta magnífica irmandade, cando realmente empecé a conocer a Pepe. E eu diría que dese conocemento que se resaltar tres aspectos: o empresarial, o profesional e o personal. O empresarial porque Pepe eu creo que foi un emprendedor permanente tanto en iniciativas como en produtos fundamentalmente de gastronomía, alimentarios. E logo foi un visionario para min no tema da exportación. En os anos 60, como sabedes, empezou xa a mandar viño a Venezuela. E esas iniciativas exportadoras levou despois a un montón de países, como por exemplo Rusia, que me permitiu a mí no 2005 compartir con ele unha magnífica cena en Moscú xuntos, da cual guardo un agradable recordo. Pero sobre todo importante, bueno, logo está a faceta profesional, non podemos olvidar que foi presidente de Caixa Ourense, que foi eurodiputado, pero sobre todo eu creo que hai que destacar o aspecto personal, que supoño que habréis destacado aquí os que han falado antes. Eu creo que Pepe era unha persona brillante, era unha persona culta, era unha persona noble, era unha persona sobre todo divertida, era amigos, quería a Galicia, en definitiva era unha moi boa persona, por lo tanto un dos bons e generosos galegos, que lamentablemente, como é habitual na nosa terra, ha sido, creo que, pouco reconocida a súa labora. Por eso creo que o acto hoxe é un merecido homenaxe a Pepe. Eu creo que este acto debería trascender máis alá. En todo caso, creo que Pepe, o maior que lle podemos facer é seguir engrandecendo esta cofradía coa incorporación de nova xente, que eu solamente pediría que tuvera tres condicións: que fora persona normal, lo cual xa é moito pedir, isto que quixera Galicia e que lle gustaron os viños en general e os galegos en particular. Falaba Benito da valía cultural de Pepe, non? Efectivamente, Pepe, alén de escrever varios libros sobre viño, pois escribiu tamén novelas, alguna dela inédita, alguna curioso. Poucos días antes de morrer estuvo cenando na miña casa e habíame deixado un original dunha novela para que eu a lera e que lle diga a miña opinión. Devolvinlle esa noite que estuvo cenando na miña casa. Bueno, pois eu sempre menciono como curiosidade un poema, unha poesía antiga da idade, bueno, finales da idade media, sobre unha cena, e la cena. Eu non a lembro, a coñecía inteira de cando era novo, mas os anos te van facendo esquecer tanto o resto da poesía como autor. E un día estaba falando con el e había unha catedrática de literatura. E entón preguntei a catedrática de literatura: oi, por certo, mira, esta poesía que a min me sona tal, e non son capaz de localizar, estou buscando tal, e teño curiosidade de... E a outra díxeme, pois, non caigo, non sei, bueno, poesías menores. E Pepe díxome, é de fulano de tal e remata así. Un home que era perito industrial. Non tiña nada que ver coa... Quere dicer, a amplísima cultura que tiña Pepe. Bueno, eu non sei se alguén quere máis falar, que mo diga, porque se non rematamos rapidamente, pasamos parece que a xente xa está un pouco de frío, momentos así, pasamos á cata de viños. Cata de viños, onde está
Anguiano, síndico. Cabal. Fulano foise. Bueno.